o día non está moi apetecible, pero bueno, hoxe encontrámonos aquí para realizar un pequeno homenaxe ao que fora o médico de aquí do Concello do Bolo do ano 32, creo que 1932, e bueno, Sebastián Ricoi Otero, máis conocido como alcalde de Manzaneda, Corporación Municipal do Bolo, e sobre todo a familia de aquí de Ricoi, e a todos vostedes por vir este día. Xa, como digo, non é moi apetecible. Bueno, este home pues, necesitaba un pequeno homenaxe. Vai quedar aquí unha placa no seu en nombre del, reconocendo a súa historia. Quedará aquí no que era a súa vivenda natal. Tamén agradezco a Totó, veciño de aquí das Ermitas, foi un dos impulsores para realizar este homenaxe. Bueno, e nada, ahora paso ya a palabra a José Ramón, fillo de Sebastián.